Escalofriante. Non digas escalofriante nin escalofrío. Imos por partes. Se tes frío ou esa sensación de frío que tes cando andas con febre, o termo correcto é arrepío, calafrío ou mesmo arreguizo. Tivemos que chamar ao médico porque non paraba de ter calafríos, ou arrepíos, ou arreguizos. Pero se a sensación que tes é de medo, xa non podes ter calafríos. Os calafríos son só pro frío. Ten sentido. Calafríos. Aí podes empregar arrepío, horror, espanto ou arreguizo tamén. Sentín un arreguizo cando te vin disfrazado de zombi. Ou sentín un arrepío ou arrepíos cando te vin disfrazado de zombi. Co adxetivo non hai tanta variedade, só existe arrepiante. Non hai calafriante nin arreguizante. E sempre se refire á sensación de medo. É arrepiante verte disfrazado de zombi. Estando con frío ou con febre non tes por que estar arrepiante. Digo eu.